Me gustou moito Son 9 os pájaros. Eu recomendelle ao meu alumnado Tempo de Ría de Xoana Torres. Vou vos recomendar O Pozo da Ferida. La última frase de Camila Cañete, que é maravilloso. Son como a glaciares os barcos de aceiro sobre a loita nos anos 90, nos estaleiros vigueses. Pómulo e lejanía. Se un libro poidera ser un baile, unha coreografía, sería ese, por exemplo. De Lupe Gómez hai moitos libros que me gustan moitísimo, pero creo que Camuflaxe, que é un libro sobre a dor, é como unha cousa do outro planeta. Cando leo todo é posible, sobre todo o imposible, a min pareceme que o abarca todo, que é como un cadro, como un espello que contén o mundo. Eu vou recomendar O Corpo de Cristo, de Bea Lema. Recomendaría, por exemplo, Resistencia, que é unha obra que xa ten moito tempo, pero a min foi unha obra que lín no seu momento e que me fixo cambiar a miña percepción tamén da literatura galega, que tamén tiña os meus prexuizos. Esa culpa cando nos permitimos mirar un pouco máis a nós, ese xulgar cando decidimos, cando escollemos, cando nos poñemos diante, como calquera outra persoa, pois é moi importante, e iso vámolo levando a través deste ciclo de Mulleres de Palabras. Que as túas palabras teñan vida propia, que protesten, que se equivoquen, que aguilloen, e que como a ti non se acomoden nunca. Tempo de romper os medos, tempo de romper os medos, é hora de abrir as xanelas, desatar